Bueno, atopámonos na plaza de Vilaverde, é unha zona onde se xunta a xente, un pueblo máis dinámico que temos posiblemente no Concello de Melón. Aquí se fan festas, se fan magostos, se fan o carnaval, e con unha petición dos veciños decidimos arreglala porque nos vai quedar un espacio precioso. Todo isto, evidentemente, é gracias ao traballo que fixo o anterior grupo do PSDG na Diputación, conseguindo unha aportación económica que hasta o momento aquí no Concello de Melón non se había conseguido. Levábamos 4 anos onde o único aporte eran os planos provinciales e non nos podíamos salir de aí porque non conseguíamos absolutamente nada. Ahora, gracias a isto, vamos a poder regularnos e vamos a poder levar nuns presupuestos unha guía do que vamos facer no ano. A parte, outra cousa importantísima que se conseguiu é que somos nós quen licitamos estas obras e o cual nos leva a facelo con moita máis eficacia.